Son vicepresidenta da Federación de Redeiras, dende fai 2 anos, parece, né? Bueno, estamos loitando porque se dignifica a profesión, por tratar de erradicar o intrusismo, que a este paso desaparecemos porque non podes manterte durante anos sin obter un sueldo medianamente digno. O sueldo non é o sueldo principal, é unha axuda, un complemento, un por orgullo e dignidade estou aquí. Pero non é que te mantés, evidentemente. O problema é o mesmo en todas, Hai moita xente que fai este traballo, pero non cotiza a Seguridade Social nin nada, entón non lle importa cobrar menos, porque todo o que cobran, para elas todo é ben. Elas non valoran o traballo do tempo que te leva encher unha agulla, limpar unha corda, elas miran que faen a rede, fixen unha rede, pois cobro isto, xa está. E poder decir, son unha persona que contribuye á Seguridade Social, que pago a miña hacienda, pago o meu IVA, que é un traballo digno e valorado. Temos dereito a unha baixa, temos dereito a todo, como cualquier traballador. E para nós iso é o que máis debería ser importante. A xente do pueblo que está traballando por aí é que o que non entendo, que fallan o mismo e sin ter unha posibilidade dunha jubilación, dunha baixa de enfermedade, que temos moitas enfermedades. Hai moita enfermedade derivada disto. E temos tamén coeficientes reductores. E a xente que non mira iso. É o que non me entra a min. Que nosas mulleres traballamos no mar cos maridos, cos pais, cos tíos, sempre coa familia. Non hai nadie, a ver. Posiblemente a min, coñecéndome como me coñecen, pois para traballar ao ourizo, posiblemente si alguén me podera dar traballo. Así, bueno, sempre hai algún, non todos tampouco, sempre hai algún que dice que é onde unha muller, onde vai unha muller. É tontería, eu levo 20 anos. Hoxe xa non lle teñen medo a nada as mulleres. Eu penso que non é. Por lo menos no entorno onde vivo eu, penso que as mulleres que non se lle pon nada por diante, que non lle teñen medo a facer nada. Pois, claro, é que desde sempre foron os homes, entonces ahora empezamos a incorporar as mulleres, pero irá sendo pouco a pouco, claro. Foron durante moitos anos homes, e agora pouquiño a pouco irémonos incorporando as mulleres. Despois os traballos dos barcos hai máis homes, claro, tamén teñen máis forza, hombre, será costumbre, se non fóramos tamén enseñadas desde pequenas, pois seríamos o mellor igual que eles, pero é algo tamén que te ten que gustar desde pequena, porque tens que ter moita habilidade para moitas cousas, non deixa de ser un traballo, é outra independencia que tes ti, tanto económica como laboral, e claro que iso é moi positivo para unha muller, claro. O mundo da lonxa, que era o pósito chamado antes, ese mundo era de homes. O sea, había un que era o responsable, entre comillas, que controlaba pois, os barcos que entraban, anotaba, pois tal barco, tal folio, pois trae 20 sacos de ameixa de tal. Iso se poñía a vender e se cantaba a voz e iban por barcos. Pero realmente as mulleres ou na plaza, na fábrica ou... Pero realmente no mundo de lonxa eu empezo a mirar agora, o sea, empezas a mirar agora de, o mellor fai 10 ou 15 anos para cá, porque eu tampouco recordo moito máis. Pero o mellor fai 20 anos para cá empezas a mirar que esa muller empeza a meterse. Xa vai, xa fai de subastadora, xa fai disto, xa fai do outro, sabes, xa se enfrenta a un home. Está clarísimo que un oficio como o noso, nunha lonxa tes que ter carácter. Na primeira reunión que tuve que salir fora de España para representar os intereses da miña asociación me din conta, porque na primeira conversación que tuve con un importante directivo de outra asociación, cando estábamos falando de barcos, dunha forma de medir os barcos, son as GTs, o primeiro que me dixo, que desperdicio, unha muller falando de GTs. Entonces me di conta que este era un mundo de homes, co cual sempre o supen. Non hai moitas mulleres directivas no sector pesqueiro. De feito, na patronal pesqueira, cando eu empecé de 41, dentro do que son representantes da asociación, eu era a única muller. Temos que abrir camino, non queremos sobreprotección por ser mulleres, pero tampouco que nos deixen de respetar por selo.
xente xove non está tirando polo percebe, non? Deberíase cuidar moito máis do que se cuidan as cousas e non... Non. Tampouco non gusta moito este traballo a xente nova. Prefieren traballar en outras cousas. Ese é un dos problemas, a renovación xeracional no mundo da pesca en xeral, non dos directivos, é un tema que nos preocupa e que sempre tratamos na patronal, incentivar a formación a xente nova, buscar alternativas que lles poda ser atractivos. Penso que o mar en xeral non está valorado socialmente como podía estar antes, non? É dicir, antes en que casa non había alguén que quería ser mariñeiro, ou se non escoitas a ningún neno que quere ser mariñeiro, nin que se queira dedicar ao mar, ou se queren ser outras cousas, pero mariñeiros non. Ahora a juventud ya mira yo todo de outra maneira, non queren traballar no noso traballo, non lles gusta, non les gusta a rutina, eso de estar horas e horas facendo o mismo, pues, isto é un futuro, eu personalmente miro yo como un futuro para este pueblo, para rapaces que non topan traballo, que dan voltas e non... rapaces e raparijas, porque aquí pode traballar quen queira. E nos pretendemos que veñan aquí, que aprendan o noso oficio, que é moi bonito, e que estuvo aí anos olvidado, apartado, e que agora nadie nos conoce. Sen nós os barcos non van ao mar, pero dices, un redeira, concho, e que é iso? Que é iso? Yo creo que la gente joven, no está tan contaminada de tan malos vicios como ya estamos la gente de edad. Lo que sí creo es que, como en todos los oficios, tienes que tener unos años y ganas y que te guste para ser mariscadora, porque es duro, El meu fillo normalmente dedicas ao marisqueo. Non quixo estudiar e dixenlle na casa non vas quedar ao mar. A veces vai co pai ao xeito, pero ao xeito gustalle moito ir, El seguirá no mar, El non é de traballar baixo un jefe. El gustalle el solo vai moi ben. Xa somos 4 que vamos coas nazas. A miña filla incluída. Porque ela xa tiña vido algunha vez con nós, o sea, algunha vez que estaba na casa sen a traballar, pois tiña vido con nós as ameixas e tal, e ela gustaballe. Entonces, agora un veciño noso que se jubilou, ela decidiu comprar o barco. Eu nunca lle dixen que non, para que lle vas a dicir que non, ten que ser unha cousa que a ela lle gusta, se lle gusta, para que lle vas a quitar da cabeza. De feito, xa lle digo, cando está o pai aquí preparando peix, pa nós lle digo, mira, filliña, como fai teu pai, miras? Cando ti seas grande, tens que facer igual. Xa vou leccionando no tema. Temos aínda moito camiño que andar. Xa levamos un pouco, a veces estamos desesperadas, agobiadas, decimos non hai salida aquí, isto... Pero logo ven un empuxonciño, somos bastante cabezudas as que estamos aquí e tiramos para diante. Unhas empezan a decair e las outras para arriba, e aquí non vamos a dar un paso atrás nin para coller impulso. Entón, somos un grupo bastante, todas moi, sabemos lo que queremos e hasta onde queremos llegar e la lucha que tenemos. Entonces, somos un buen grupo. Levando o que levo dentro e vivindo todo o que vivín hasta ahora, está claro que sería mariñeiro seguro, seguro. Porque, a ver, eu non me miro noutra cousa porque non sei outra cousa. É o que sei desde sempre. Es decir, desde que vin o mundo hasta o día de hoxe, é onde me movo. E todos os días o tema de conversación que hai, sea por isto, sea por outro, sempre é o mar. Meu pai embarcado, meu irmán embarcado, meu outro irmán embarcado, meu abuelo, meus primos, meus tíos... Que escoitas? Sempre o mundo do mar está relacionado no tema na mesa. Por moi duro que me parezca, por moito que mires, non sei, pero eu estaría no mar. Home, pois eu traballei en varios sitios, pero como agora estou de maravilla. É que me gusta, Todo o mundo dice, ai, como que venta da taches ao mar e tal, e dice eu, pois me gusta. Sin lugar a dudas. Si volvo a nacer, sería mariñeira, Sí. Si unha persona non traballa no que lle gusta, suele ser infeliz. Entonces, como me gusta, son feliz, sí. Todo. Para min o mar
É a miña vida. Desde pequena foi o que vivín. Pois traballei nunha fábrica 2 ou 3 meses, non me gustou moito. Estuve facendo limpieza uns meses, non me gustou moito. É a miña vida o mar. É o todo. E hai que cuidalo porque hai moita contaminación, moita especulación, que non nos damos conta, que non defendemos moito o mar, pero vive moita xente do mar. E para min é a miña vida. Para min o mar é vida, sacoume moito adiante. Tuve moitos problemas, por desgracia, e foi algo que me sacou moito adiante, entre as miñas compañeiras de sempre e o mar. Si, eso podo dicirlo a boca che. As mulleres cantan xunto ao mar, baten palmas frente ao cais, adían pesares na madrugada, tecen redes de corais. Algún entoa unha lala, desafían dos vendavais. Nos batucamos sen parar nos longos días de verán. Somos navío a despregar a súa vela, como unha flor a ensinar as cores dela. Huele, huele, huele. Huele.